Bo día a todas e todos, grazas pola invitación a comparecer nesta comisión. Decir que o requerimento con os que se nos invita a participar parecíanos un pouco excesivo, dado que avisa ou alerta de incorrer en responsabilidade penal. Creo que a primeira vez que se utiliza esta fórmula en alguna comisión non era ningosa intención non vir a este Parlamento. Viñemos todas as veces que fomos invitadas e por eso é discutible a responsabilidade legal. Como ven di aquí, por esa posibilidade de incorrer en responsabilidade legal, pues veño acompañado do letrado da CIGA, Héctor López. Dito isto, bueno, non viñamos a falar de responsabilidades legais. Magua que sexa unha comisión desnaturalizada, non só porque falte en ele a participación dos grupos políticos da oposición, dado que foron as impulsoras da creación desta comisión, senón máis polo veto imposto sobre as persoas e asociacións relevantes no sistema sanitario. Isto me referir a asociacións profesionais, asociación de doentes e persoal da sanidade pública relevante na participación diaria e no desenvolvemento da sanidade pública. En concreto, estou a falar da Asociación de Matronas de Galiza, con un papel moi importante no desenvolvemento da atención integral á muller. O Movemento de Galego de Saúde Mental, que foi capaz de pôr na xenda pública os problemas relacionados ca saúde mental, até o de agora inexistente. Agochados, ninguén falaba da saúde mental. Profesionais da sanidade pública de xestión e servizo, o chamado persoal non sanitario, ou personal investigador, que non vai a comparecer nesta comisión. O persoal investigador forma parte do sistema sanitario público. As súas son casi a diario titulares de prensa, non só polos proxectos de investigación que están a realizar, sino polo benestar que aportan e achegan a sanidade pública. Tamén, tampouco vai a comparecer en esta comisión o persoal dos PACs, un persoal que leva case un ano en conflito, un persoal que ven demandando melloras na asistencia de a sanidade pública. Entre as medidas que propoñen o colectivo destes profesionais e que aquí non van a comparecer, está a dotar de médica e enfermeira a todos os centros de saúde, é decir, crear equipos dobles. Na actualidade hai centros que só hai persoal facultativo, pero que non hai enfermeira suficiente. Neste tempo de demandas, no tempo de demandas que leva o persoal de PACs, aconteceu a lamentable situación do PAC da Estrada. Na comparecencia dun membro do equipo directivo da EOSI de Compostela, o director de procesos afirmou en esta comparecencia que se no PAC da Estrada ese día houvese a presencia dun médico, non variaba o resultado, é dicir, o señor iba a morrer igual. E o argumento deste directivo é xa que neste centro sanitario non se podería realizar unha manobra de RCP por non contar ca presenza dunha enfermeira, dado que non hai o mesmo número de profesionais dos dous colectivos. Sen ningún rubor, este señor constatou que nun centro sanitario do Sergas non se pode realizar unha RCP por ausencia de unha enfermeira, cando hai máis de 7.000 enfermeiras inscritas nas listas de contratacións do Sergas. Insisto, unha demanda realizada polos profesionais de SPAS. Que lle están a transmitir este señor responsable de EOSI de Compostela? Que está a decir a poboación que cos recortes a vida dunha persoa vale menos co soldo dunha enfermeira. E non acontece nada. Este señor siga a día de hoxe exercendo o seu cargo na EOSI de Compostela. A evidencia pública de que as políticas sanitarias implementadas nestes anos polo Partido Popular son un fracaso e que non serven para ofrecer unha sanidade de calidade, estáse a reflexar no que acontece na área sanitaria de Vigo.
O xerente, o actual xerente desta EOSI, o señor Félix Ruibal, é incapaz de xestionar a área de Vigo coas medidas que el tomou e convertiu en norma cando era director xeral de asistencia sanitaria. As súas normas, as normas que están en vigor, con esas mesmas hoxendía é incapaz de xestionar a área sanitaria de Vigo. Non é capaz na xestión diaria de dar respostas axeitadas ás necesidades asistenciais desta área. Mire, desde o ano 2010, insistentemente vemos repetindo que así non, que isto iba a ser o que hoxe está a acontecer. Chegaron con un lema: máis con menos, ían facer máis con menos. E é verdade, menos orzamentos, máis recortes, máis precariedade, menos prestacións, menos dereito. Só fixeron un modelo sanitario baseado en recortes e en privatizacións. Eliminaron, sen alternativa, os planos de saúde que estaban vixente: o plano de atención primaria, o plano galego de saúde mental, o plan integral de saúde da muller. Mas como a realidade é temuda, agora non lle queda máis remedio que falar dun novo proxecto de atención primaria. Tamén falan dun novo plano de saúde mental. Do plano integral de saúde da muller non escoitamos falar. De verdade que nos gustaría falar, porque as mulleres tamén somos partes deste mundo e non somos só obxectos só para reproducir. A nosa saúde, a saúde integral da muller, vai moito máis alá. Desde o ano 2009, desde diferentes sectores, vimos alertando do que estaba a acontecer na sanidade pública galega e as consecuencias do seu modelo sanitario, mas a Consellería de Sanidade e o Goberno seguiron apostando por estas medidas. Incorporaron nos cargos máis relevantes a persoas que daba a impresión que cobraban o seu salario para favorecer os intereses da sanidade privada e non os intereses do sector público. Apostaron por un modelo sanitario hospitalario no que ten unha maior participación as empresas privadas e a partir de aquí desenvolveron as súas normas. Imos facer un pequeno repaso a elas: xestión integradas, modificación da lei de saúde, xestión clínica, todas elas con un obxectivo claro: igualar a sanidade pública ca a levedade privada, recuperar a LOSGA, que era a Lei de Ordenación Sanitaria do Partido Popular, xa estaba vixente a Lei 8/2008, e entón era eso, igualar a sanidade pública coa sanidade privada. Unha sanidade baseada dun modelo hospital centrista, un desmantelamento progresivo da atención primaria. Esta é unha atención primaria sin estrutura directiva, sin orzamentos, con recortes de persoal, sin capacidade resolutiva, con dificultade de derivación dos doentes á atención hospitalaria. Isto é, pois, un modelo sanitario. Unha xestión clínica, un decreto que tiveron que anular, pero que o único modelo que recollía esta xestión clínica era transferir aos profesionales as responsabilidades do recorte, un modelo que non recollía indicadores de calidade, que son esenciais na sanidade pública. Pero gustaríame centrar parte da intervención, debido ao tempo, no plan nos recursos humanos, no cadro de persoal dos Sergas. Mire, temos un cadro de persoal dos Sergas que non sabemos que cadro de persoal dos Sergas temos, porque non temos, non hai ningunha ferramenta que nos permita saber con exactitude cal é o número de profesionais que hai no sistema público de saúde. A Lei de Emprego de Galiza, tamén o Estatuto Marco, recolle que ten que haber instrumentos de ordenación, que ten que haber un sistema que permita identificar o número de persoas que traballan no sistema sanitario público. Nestos días escoitamos a decir que se incrementou o número de traballadores e traballadoras en torno a 38.000. Mire, a Lei de Orzamentos do ano 2013 recollía que había nos Sergas 35.027 persoas. En ese ano se publica no DOGA o Plan de Ordenación de Recursos Humanos, en decembro. Lei de Orzamentos en xaneiro,
Lei do Plan de Ordenación no 2013. En ese plan de ordenación se recolle que o número de efectivos no Sergas son 33.716. Os propios datos recollen da Consellería que hai unha diminución do cadro de persoal de 1.311 traballadoras e traballadores. A partir de aquí, entre o 2013 e o 2018, con todos os recortes que agora vou a enumerar, resulta que se incrementaron até chegar a 38.000. A nos non nos dan as contas. Insisto, teñen que haber un sistema que permita identificar o número de profesionais para que poidamos saber con exactitude o número de profesionais que traballan na sanidade pública, persoal fixo, persoal eventual, de cada unha das categorías, xubilacións que se producen ao longo do ano, cantas se repoñen, cantas non se repoñen. A Consellería de Sanidade publicou dous plans de ordenación de recursos humanos, un en maio de 2012 e outro en decembro de 2013. Os plans de ordenación teñen un obxectivo: identificar as necesidades e achegar solucións. En estes planos non se recolle ninguna desas medidas. O único que fixeron foi legislar unha serie de medidas flexibles para poder dispor delas cando lles conveña. Pero si os de banditos plans recollían datos moi interesantes. Recollían, e recollen porque están aí publicados, a pirámide de idade dos profesionais da sanidade pública, como noutros sectores da sociedade, recolle o envellecemento. Tamén recollen o número de xubilacións que se van a producir entre os anos 2011 e 2017, porque xa non volveron a publicar máis planos. Dende a publicación destes planos, a Consellería de Sanidade e o Goberno sabían perfectamente o déficit de profesionais que se ían a producir nos vindeiros anos. Utilizaron estes datos para eliminar emprego público, sen tomar outras medidas de planificación sanitaria, poñendo en risco a prestación sanitaria. O resultado é o que hoxe está a acontecer, esa falta de profesionais. A única medida que tiñan estes planos, a pesar de que esta xubilación se ían a producir, era obligar a xubilación forzosa aos profesionais que cumpliran en estes anos os 65 anos, medida que aplicaron con todo rigor, sen ir acompañada dun aumento do número de prazas MIR, esas prazas en formación de persoal para simplemente a reposición de efectivos, non para atender xa as novas demandas da sanidade, pero ni siquiera cubriron a reposición de efectivos. Agora din que hai outra medida, unha medida estrela, que é que van a prolongar a vida activa hasta os 70 anos. 70 anos, sin pensar nas consecuencias. Se se prolonga a vida activa hasta os 70 anos, quere decir que os profesionais que se incorporen ao sistema se van a incorporar simplemente para en contratos de garda, porque todo profesional facultativo ao cumplir os 55 anos pode pedir a excepción de gardas. Entón, estamos a decirle a un profesional despois de 10 ou 11 anos de formación que o contrato que lleva a ofrecer o Sergas é un contrato de gardas, un contrato que en aquelas gardas que son localizadas, non de presenza física, o seu salario vai ser a 11 euros o valor de garda, orden de confección de nóminas do Sergas, vale? Estos plans de ordenación de recursos humanos publicanse no contexto da tasa de reposición, esa tasa de reposición que veñen aplicando dende o ano 2010. Unha tasa de reposición que, entre os anos 10 e 14, só permite que se incorporen ao sistema público o 10% dos efectivos das prazas vacantes que se produciron no ano anterior. A partir do ano 2015, se permite incorporar o 50% das prazas vacantes. E a partir do ano 16 e 17 din que a tasa de reposición xa é do 100%. Iso ten trampa, porque só se incorpora o 100% do ano anterior, das vacantes producidas o ano anterior. Polo tanto, non hai unha recuperación de todas estas prazas que se veñen producindo vacantes no sistema dende o ano 2010. Que rematando. Un minuto solo. Mire, dos minutos e remato, vale, esta primeira intervención. Con este plan de ordenación e
As ofertas de emprego que se produciron nos Sergas nos dan os seguintes datos. Estos son datos do DOGA. O primeira OPE do ano 2012 resulta que se eliminan ou se contratan en precario 2.788 prazas. Co segundo plan de ordenación que se publica e a oferta de emprego ano 15 se eliminan plazas amortizadas 3.527 prazas. Collan o DOGA, sumen e resten. E que a oferta de emprego do ano 2018, si tomamos en consideración todas as prazas que están sin convocar, que eran 5.951, estos datos xa os temos oficiais porque son as prazas que se convocan no concurso de traslados, é dicir, as prazas que están no sistema, e sumamos as 1.400 desta oferta de emprego, nos dá que a oferta de emprego deste ano 2018 para recuperar só as prazas amortizadas neste ano debería de ser de 6.077 prazas e a oferta de emprego é 1.400. Están sen cubrir estas prazas? Non, moitas están cubertas. Como están cubertas? En contratos en precario. Esa precariedade laboral que o único que fai é que cada día haxa menos profesionais. Contratos por hora, contratos por días, contratos que se renovan cada 6 meses, contratos que ao final impide que as persoas teñan no seu país un proxecto de vida e a única situación que lle queda é, para ter un proxecto de vida normalizado, moitas veces é a privada, que oferta mellores condicións, ou a migración. Grazas.